Moitas mensaxes enviáronse desde o Rally de Pontevedra, a cuarta cita desta tempada no Campeonato Galego de Rallys. Mensaxes directas e con efecto retardante. Mensaxes que querían deixar claro a valía de todos e cada un dos implicados nisto das carreiras. Dani Verdomás e Vareis Mirón van lanzados a polo título, sumando a terceira victoria da tempada. Xa onte na primeira pasada polo Xeirán sentime moi cómodo, que aposta a punto do coche, eu sentíame cómodo conducindo directamente. E cando sente cómodo, Dani corre, e moito, como leva demostrando estes últimos anos. Detes ou non, de cara ao supercampeonato, o certo é que Jorge Cajiao lograba aquí a segunda praza na súa primeira toma de contacto co Toyota Yaris Rally 2 do equipo Recalvi. Probas e axustes cos que quedaba 11 por detrás de Verdomás. A verdad que probamos moitas cousas que non eran lóxicas, que sabíamos que iban ir mal, pero podían darse as circunstancias en algún rally que poderan pasar, e a verdad que proba-error, houve algún error de proba que non saliu ben, pero a verdad que contento co coche, é increíble o que permite de chasis o Toyota. Peor foi a situación para Iván Ares, pois aínda que tamén de toma de contacto antes de Ourense, o de Cambre recoñecía que viña a correr, pero unha saída de estrada deixábao sen opcións. Polo menos, o coche non sufriu danos a poucos días vista da seguinte proba do supercampeonato. Así as cousas, Alberto Meira, rotura de palier incluída, facíase coa terceira posición. Consciente de que non pode fallar máis, o de Skoda segue sumando valiosos puntos. A ver, hoxe xa mirastes o nivelón de pilotos que había, non? Bueno, nós intentamos ir pusando aí todo o que podíamos, miramos por ritmo que estaba moi forte, que Dani estaba fixo un carreirón, hai que felicitalo. Situación que, por certo, non puido facer Luís Vilariño, ao picar e perder moito tempo e decidir abandonar. Por iso, a cuarta posición de José Lamela, este foi un rally duro polo nivel e cantidade de rexistrados, permite a este piloto situarse agora na Seral, ás costas do gran líder, Dani Verdomás. Alberto Otero saldaba con quinto posto a súa volta ao galego de rallies, por diante de Santi García ou un Antón Pérez que agozou como poucos o Hyundai World Rally Car de Víctor Serra. Daniel Montoto, David Couceiro, oitavo e noveno precedían a Abel Pampillón. De estrea co seu novo Skoda Fabia R5 co que tocou adaptación e axustes, pois apenas o puido probar antes deste rally. En canto ás copas, unha picada impedía a Adrián Díaz pelexar pola Top 10B cos de casa. E aquí, os irmáns Iglesias non fallaron, levándose a vitoria por diante de Benito Puceiro. Miguel Galloso volveu deixar claro que pide a Berros un salto de categoría, mandou entre os Clio e iso que os equipos locais, como de Guillermo Martínez, sempre son moi fortes en casa. Sí, a verdade é que estuveron correndo moitísimo todo o día, tuven que ir ao límite, de feito tuvemos bastantes libradas no inicio. Ourensán levábase tamén a Top 10C, 12 segundos por diante don David Rivas, que agora sí conseguía victoria dentro da Challenge R2, en dura pugna con Jorge Pérez, que viña disposto a todo. Os dous de pola mañán estaban moi complicados e tampouco quixemos complicarnos. Escapousenos a cea aí por casi 20 segundos, ainda non sei, creo que 17, non sei como quedamos, pero bueno, o objetivo era R2 e aquí estamos. Pola súa banda, 2 de 2 na AMF para Marcos San Román e Uxía Freire, tamén en dura pugna con Alexis Vieitez ou Joaquín Pérez Rey. Dani Álvarez, líder no arranque da tempada, volvía a sufrir problemas mecánicos como no Mariño Lucense. Parece que toda la mala suerte que tuvimos el año pasado, pues este año la estamos teniendo a favor la suerte, ¿no? O sea que bueno, en ese sentido encantado. Es cierto es que al haber tantos inscritos y de nivel teníamos cierta incertidumbre de donde podríamos estar, pero bueno, de manera regular, ya pronto de mañana conseguimos afianzar ese liderato y na orixe, e coa vitoria nas mans, Samuel Graña rompía coa súa serie de vitorias e abandonaba, deixando que un moi emocionado Jorge Brenya lograse un premio que moitas veces a sorte negou. Que pasa? Nós vamos todo o día correndo moitas veces con a man sola, porque a segunda salta seguir, entonces pues, peleábamos o que podíamos.
Despois de, bueno, varios sustos, intentar estar con ele, chegamos aquí e está incrível. Levo sufrido moito para chegar aquí, levo toda a puta vida nestas carreiras. Digo ya meu irmán que faleceu fai un mes. Vai por ele. E o volante da Cesandero. Aquí apuntamos a segunda do ano para Llerai González e Alberto Rodríguez. Os de Ourense vencían por pouco máis de 16 segundos fronte aos Cajiao, Alejandro e Iván e os Lorenzo, Pablo e Eloi, que remataron a só 24 segundos do gañador. Todos tuvemos unha lotería co tema da monta de neumáticos, polo tema da climatoloxía, conseguimos aínda así unha boa renta con respecto aos demais rivales, bueno, agora ao final, pues, gracias a esa renta, pues, valeu de moito por todo o que pasou neste último bucle.